Os afeccionados a vela teñen unha cita os días 10 e 11 de agosto cando se celebra a 28ª edición da Regata Cenor Trofeo Concello de Boiro. Sairá o sábado ás 2 da tarde do Náutico de Portonovo para chegar a Barraña sobre as 7 da tarde. O domingo a saída está prevista ás 11 da mañá dende o Náutico boirense. Participarán unhas 25 embarcacións en 4 categorías. Hai 2 categorías, vela crucero ordinario, o DRC, e solitario A2. E despois hai tamén outra clase que é de barcos de época ou barcos clásicos. Entende por barcos clásicos aquellos construídos antes de 1975, quero recordar, ¿no? Como decía, son 25 embarcaciones con un número de tripulantes en torno a 60 personas. La idea es salir de Portonovo al mediodía, sobre las 2 de la tarde, y recalar aquí en Barraña, en el Club Náutico de Barraña, entre las 6 y 7 de la tarde aproximadamente, ¿no? Tendremos aquí pues la entrega de trofeos a los primeros clasificados de cada clase, que es el trofeo, como decía antes, Trofeo Concello de Boiro, y posteriormente saldremos para Portonovo el día siguiente a media mañana, entre 11:10 y 11:30 de la mañana. Os participantes estrearán as remodeladas instalacións do Náutico de Barraña que contou cunha subvención do Concello de Boiro para acometer a nova sede. Este ano os regatistas van encontrar unhas instalacións totalmente renovadas. A verdade é que quedaron moi ben e bueno, e ese o traballo, non? O traballo que se está realizando por parte dos náuticos e por parte do Concello. Como ben dicía el, nos presupostos deste ano levamos unha partida presupuestaria para axudar na financiación desas obras que se acometeron por unha cuantía de 125.000 euros. Aprovechamos que viene la regata, vamos a inaugurar las nuevas instalaciones del club, en el cual, bueno, participado, doy las gracias tanto a Asnagua, que Javier es presidente, y al señor alcalde Martiño por su colaboración para llegar a cabo estas obras, que era algo que necesitábamos realmente en el Náutico de Barraña, porque si no los barcos no nos venían y los que había aquí se nos iban a ir, ¿vale? Tras estas melloras, o club traballa xa coa vista posta na ampliación das prazas de amarre, dada a alta demanda existente.